esta pequena charla sobre, bueno, sobre producindo, non, para o mercado internacional. Comparto con vos unha anécdota, non, que bueno, non sei se a moitos dos que estades aquí ou a ningún vos pasa, pero bueno, creo que sí que temos algún proxecto no caixón que pensamos que merecía unha mellor vida internacional, non? No meu caso, que, bueno, non me presentei antes, pero son Iván Patiño, produtor de Amanita Studio. No meu caso concreto, pasou fai un par de anos con Os Días Afogados, un documental que o mellor moitos de vos pudechedes ver. Bueno, que a pesar de intentar, non, que o documental tivera unha mellor vida internacional, pois quizáis polo feito de non ter dende unha fase embrionaria, non, do proxecto unha planificación forte, digamos, pois ao final, a pesar dos meus esforzos, dilatouse, non, toda esa parte internacional e quedei coas ganas de que tivera un maior percorrido, non? Si o tivo a nivel autonómico e nacional, pero bueno, quizáis, pois eso, non ter, como dixen antes, unha boa estrategia dende a fase embrionaria, pois pesou, non? Precisamente esta pequena charla o que pode facer é darvos uns tips, non? Algúns consellos sobre como abordala, non? Creo que temos dous representantes fantásticos, Felipe Laje dende a parte de ficción, non? Que dende Zeitung está a facer cousas fantásticas, non? Bueno, Mimosas, Todos vos sodes capitáns, un largo etcétera. Teño o prazer de traballar agora con el na coproducción da última longa Lúa Vermella, que realmente está a ter un resultado fantástico. E logo Ruchao, no, que dende Somadrome, pois xa sabedes tamén, non, distribuye documentais para case todas as canles, Discovery Channel, Canal Plus, Televisión Española, non? E creo que pode ser moi interesante que aporten os dous perfis moi diferentes, non? Perdón, despois desta pequena intro, gustaríame lanzarvos así a primeira cuestión, non? Que eu creo que para englobar, digamos, esa estrategia xenérica, non, da internacionalización dos nosos proxectos, creo que é moi interesante facer un primeiro mapeo dos diferentes mercados que existen, non? Nacional, europeo, internacional, ou se... Perdón. Agora sí. Igual tens que tomar algo de auga. Sí, non, verdade. Ou se realmente está máis fragmentado, non? Por zonas, un mercado máis francés, máis alemán, escandinavo, non? Gustaríame que, bueno, lanzo a pregunta de a ver se podedes abordar, digamos, este primeiro mapeo, non? Ruth, por favor, dalle. Empezo. Bueno, moitas gracias por invitarme a estas xornadas. Estou encantada de compartir estas charlas con estes estupendísimos ponentes. E a verdad que estou atopando cousas moi interesantes. Bueno, vou vos a facer un breve resumen do que é o panorama do mercado documental, neste caso, que é o que nos producimos en Somadrón. Empezando polo territorio nacional, temos que dicir que non é o mellor mercado para o documental. Non hai moito slot, non hai moito nas parrillas como noutros países, non? Temos en Televisión Española pois o Comité do 6% que si inviste algo en documentais. Temos tamén o canal Odisea de AMC Networks que emite documental. Non coproduce, pero si vende, o sea, compra. E, bueno, tamén Televisión de Galicia que participa en algún documental. Pero eso sería un pouco todo. Perdón que teño que silenciar, que non silencio todavía. No resto de Europa, penso que Francia e Alemania son algúns dos mellores mercados, a verdad, porque, primeiro, que son accesibles, teñen lugar nas parrillas para o documental, ademais de diversas temáticas. Podes ir con un documental de historia, con un documental de cultura, arte, wildlife, ciencia, que teñen lugar para todo iso. Ademais, unha cousa importante é que aportan moita financiación, teñen unhas boas cifras tanto para ventas, preventas e coproducción, e tamén que polas formas de traballar e a proximidade, pois tamén os fai mercados interesantes. Despois, bueno, en Inglaterra é un acceso máis difícil, non sei se porque teñen moita tradición documental, entón é máis difícil entrar, pero
Pero bueno, sí que teñen un oco para documentais, por suposto. Está UKTV, BBC, Channel 4, que teñen moito hueco para documental. Logo Italia é un caso máis particular porque é un pouco proteccionista. Entendo que cada vez menos, pero penso que a mellor estrategia é ter un distribuidor específico para Italia. Funcionou así durante moito tempo. É verdad que empezamos a ver que hai distribuidoras que xa teñen acceso a Italia, pero ten ocurrido fai anos de pagar doble comisión a un distribuidor que leva o produto por todo o mundo e para entrar en Italia pois ter que pagar a comisión dun xente ali, non? Nos, de feito, en Somadron, a estrategia que temos un distribuidor para Italia e outro para o resto do mundo. Do mercado escandinavo, aínda que son moi activos nos mercados, porque tes aí a canle finlandesa Ile, que está sempre en todos os foros, en todos os mercados, buscan e teñen oco para documental. Tamén tes o sueco Esberilles, pero non teñen moita financiación e, claro, son territorios que teñen esas canles, entón tampouco tes moitas máis opcións. Un moi bo mercado é o americano, evidentemente ten moitísima financiación, un mercado enorme, ten varias opcións temáticas, aceptan todas as temáticas, teñen moito slot para documental, pero, bueno, quizá tamén teñen un estilo determinado, non? Sobre todo en algúns xéneros, pois a cousa esa americana un pouco exagerada. E eu penso que o panorama dos mercados remataría con Latinoamérica. No caso do documental non é un mercado non ten moita presencia o documental e ademais teñen pouca financiación, aínda que unha coproducción libre daría acceso a Ibermedia. E logo que creo que China, nós non exploramos nunca ese mercado, pero sí é verdad que creo que merecería a pena irse facendo un oco ali, porque, bueno, eles queren aprender a facelo de alguna maneira, buscan ideas, buscan socios, e, bueno, o problema é que de momento todavía non teñen unhas boas cifras que merezca a pena a complexidade de enfocar a produción ali. E isto sería un pouco o panorama do documental para a nosa parte. Vale, no meu caso, no caso do cinema de autor, realmente o que facemos desde Zeitung Films, evidentemente o cinema de autor é un mercado non maioritario, un mercado de nicho. Realmente a estrategia que nos tratamos de seguir desde o principio é, ben sabemos eso, que estamos a falar de un nicho, un mercado pequenos ou partes que poden ser pequenas ou máis grandes dependendo de países, pero que a suma deses pequenos elementos dentro dunha serie de países podería dar como resultado pois unha cuota de negocio, digamos, evidentemente non modesta sempre no que é o autor, pero suficiente para que nos puderamos desenvolver os nosos filmes, poder distribuílos e realmente poder ser desde, digamos que solventes económicamente, tamén que a idea evidentemente de que podamos seguir facendo outros proxectos, non? E desta maneira, pois, foi desde un principio, pois, tratamos de atacar este mercado internacional e ir conseguindo eses pequenos ou medianos, dependendo de cada país, cachiños e irlos sumando, non? Cales son onde podemos atopar os nichos máis importantes? Moi similar ao que dixo Ruth, evidentemente, bueno, o máis importante de todos, o país máis importante para o cinema de autor é indudablemente Francia. Há moita diferencia de calquera dos seguintes, non? É un mercado onde o cinema de autor ten unha presencia, bueno, basicamente se definiu ali, pero que sigue a ter case unha defensa, un espazo onde a xente segue a consumir claramente este tipo de produtos, ¿no? A pesar de que a competencia pues, é realmente brutal, ¿no? Incluso
competencia entre os propios filmes, non? Sen contar o que é o cinema, non simplemente, evidentemente, o cinema autor, senón tamén o cinema máis industrial ou comercial. En Francia hai algunhas fines de semana que se estrean, o sea, en todas as fines de semana se estrean máis de 20 filmes, chegando en algunhas ocasións a estrear ata os 30, non? Entonces, evidentemente, as películas entran en competición unhas con outras, é realmente tamén difícil de sobrevivir, pero bueno, novamente, ¿no? Se existe un mercado que poda ser salientable, ese España, perdón, Francia. En España, evidentemente, non ten nin punto de comparación, pero sí que vemos desde que nos empezamos no ano 2010 a situación actual no 2020, que a situación foi claramente mellorando. No que, pois no 2010 eran poucos os espazos onde podíamos mostrar o primeiro filme de Oliver Lasse, Todos os seus capitáns, non existían moitas salas realmente independentes, moitas salas de UEO, non? E, digamos que nun exercicio, eu creo que tamén de resistencia por parte destes espacios de estas salas, estes espacios de exhibición, foron crecendo durante estes anos. Seguen a ser, evidentemente, insuficientes, pero digamos que existen máis posibilidades, máis saída para o cinema autor. Outros territorios interesantes en Europa poderían ser Alemania, os máis interesantes. Alemania, Italia, o Reino Unido realmente case ten as súas propias reglas, é bastante difícil chegar con que o cine autor, se pode chegar, pero digamos que a proxeccións moi específicas, non ter unha distribución regular, ainda que se en poucas salas. Un mercado moi interesante, aínda que poida parecer o contrario para o cinema de autor, tamén é o mercado estadounidense, onde existe un circuito cultural e tamén académico a través das universidades que está bastante asentado, que funciona, que evidentemente, pues, novamente non se pode comparar o do cinema comercial, pero está aí presente, hai maneira de acceder e están, pues, bueno, atentos a propostas de autor que puedan ser relevantes. Latinoamérica, México podría ser o lugar tamén máis interesante. Pues, moitas das nosas producións foron distribuídas en salas en México, propiamente o caso da película que mencionaba Iván, Lua Vermella, o novo filme de Lois Patiño, que será distribuído en salas en México. Canadá tamén podría ser un outro mercado, digamos, medio, máis que pequeno. Despois, outros en Europa, que vai dependendo, pois, se realmente chamas a atención dun distribuidor deses países, como poida ser Bélxica, como poida ser Holanda, outros países do leste, os países escandinavos, ¿no? Pero xa sendo moi minoritario, todos son minoritarios con respecto a Francia, incluso outros, como os decía, como Alemania ou Italia, ¿no? Evidentemente, por centrarnos un pouco, no rematar sobre esta pregunta sobre o mercado español, o que vemos claramente é que para ter un certo impacto no mercado español dentro que o cine de autor, a importancia que ten máis grande, a cousa que realmente precisa é ter unha estrela internacional o máis potente posible. É dicir, se un filme se estrea en Cannes, se un filme se estrea en Berlín, en Rotterdam, en Locarno, bueno, vai ser unha clave moi importante, incluso tamén se vai a conseguir un premio, ¿no? Se consigue premios, vas a ter unha relevancia en España moito máis alta, se vai facer máis ruido, e iso que vai facer que pouquiño a pouquiño, peciña a peciña, pois vaya tendo pois algo máis de público, de estar presentes en máis salas, de facer máis presentacións. Recordemos tamén que en canto ao cinema de autor non simplemente existe o que é a explotación en salas, non? O que os americanos se chaman explotación theatrical, senón que está tamén a non theatrical, que sería
a explotación máis cultural, que falamos pois, de filmotecas, de cineclubes, falamos de museos, falamos de festivais, falamos de outros espazos onde esa explotación dos filmes do cinema de autor poden ser incluso máis rendibles, adoitan a selo, de feito, que nas salas comerciais, porque tamén existe algo que, neste caso, o que é a teoría da longa cola, non? A de que os produtos poidan seguir tendo durante un certo tempo un rendimento, pois sucede no circuito non comercial. Por exemplo, temos filmes que que podan ter 10 anos, 8 anos, 6 anos e que siguen, evidentemente, puntualmente, siguen a ter proxeccións públicas dentro de espacios culturais, evidentemente, sen un rendemento que é moi interesante para a explotación do filme e para a propia productora. Moi interesante. Falábamos, bueno, unha vez así como establecidos, non, estos primeiros mercados, non? Creo que sería un momento idóneo para establecer ese calendario de acción, non, do noso proxecto. Estabas a falar, Felipe, de, bueno, pois de festivais como Berlín, Ámsterdam, etc., non? Pero quería que me comentárades a que festivais credes que debemos de ir sí ou sí, non? Eu tiña un profesor ali no MPQSA que sempre dicía que os pitchings en festivais era mellor facelos antes das 4 da tarde, non? Entón, sempre pensei que se era o mesmo consello que lle daban a todos os produtores, íamos a realmente matarnos por facelo o máis cedo posible, en pos de non cansar, non, a estes potenciais compradores, non? Creo que, Ruth, recentemente estiveches no Sunnyside, non? Entón, bueno, realmente para proxectos así intermedios ou medios, non? Son realmente Berlín e mercados como estes realmente a nosa ventana, ou debemos ir cara a outros tipos de festivais máis, digamos, de clase B, non, por etiquetalo de alguna forma? Empezar a Felipe. Sí, ti mesma, Ruth, gracias. A ver, dentro do punto de vista do documental, bueno, seguramente que de calquer tipo de producción, sí que é fundamental facer un calendario non só de festivais, sino tamén de foros, pitchings, mercados, donde podas atopar socios e financiación. É importante facelo acorde ao calendario que ti teñas do teu proxecto, de rodaxe, de finalización, etc., para que teñas claros os pasos. Eso eu penso que é o primeiro que se debe de facer unha vez que tes un proxecto en desenvolvemento entre mans. No caso dos documentais, o que considero esencial é o número 1 é Sunnyside of the Docks, en La Rochelle, en Francia. É un mercado moi pequeniño, pero que dá moi bons resultados e ademais teñen unha boa ratio de éxito nos documentais que son seleccionados nos pitchings. É moi bo, especialmente para buscar coproducción ou proxectos, se queres buscar ideas. Non? Asisten canales de televisión de todo o mundo, está moi ben, é moi completo, van coa intención de buscar proxectos, é dicir, teñen unha receptividade máxima. Penso que está na súa axenda atopar proxectos no Sunnyside. E o seu pitching é realmente moi importante, ten moita repercusión internacional no mundo do documental. Teñen varias categorías, teñen historia, arte, cultura, temas sociais, ciencia e wildlife. Necesitas, para acceder ao pitching, necesitas o 30% de financiamento e, bueno, ese é un pitching con moitísima repercusión mediática. Nos, nesta última edición, online, por desgracia, como está sendo todo últimamente, fomos seleccionados con un proxecto que temos, a Viaxe de Lucy, e a verdade é que é abrumadora a repercusión que ten, o sea, consigues falar con medio mundo, asiáticos, americanos, europeos, australianos, o sea, é realmente un sitio onde recomendo ir. Incluso sin proxecto, podes ir, porque hai moitas empresas, as mellores empresas de produción documental pois están ali e sempre é un bon lugar para buscar ideas, incluso sin ir ao pitching, para buscar ideas, para ter
charlas con outros produtores e atopar talento, etc. Outro que tamén está, bueno, para nós é unha cita anual obrigada, é o MIPDoc. Tamén pode ser o MIPTV, pero bueno, realmente o que é útil para o documental é o MIPDoc. Aí tamén tes unha sección de pitching e eu diría que este é máis se tes unha produción rematada, non tanto para buscar financiación na nosa experiencia. Hai unha video library onde podes poñer as túas producións para que as vexan canales de televisión de todo o mundo e realmente podes ver que se pasan horas visionando esas producións e, bueno, despois teñen un sistema de contactar, sabes, se están interesados na túa produción, pois teñen un sistema para contactar. Tamén podes ir con produto, é dicir, a financialo, pero penso que non é tan enfocado neso. Como festivais, o número 1 para atopar financiación e por atopar ideas, talento, etc. O Hot Dogs en Canadá, que é un festival estupendo. Tamén eu penso que eu o enfocaría para buscar coproducción, para intentar acceder ao pitching, que sería o seu, debes ter involucrado unha canle ou un axente de ventas que presente contigo o proxecto. E só necesitas ter o 10% financiado. Tamén teñen 3 categorías, polo menos. Bueno, e despois hai outros festivais tamén, que son obligados, Tesalónica, en Grecia, Sheffield, en Reino Unido, IFA, en Ámsterdam, todos eles con un claro tono de produción de autor. Aí podes atopar, sobre todo, talento, ideas, e, bueno, tamén podes atopar coproducción e financiación, pero xa con un tono marcado de produción de autor. Así eu diría que ese é o must da produción documental. Ruth, unha cuestión antes de pasar con Felipe. Eu no 2016 gañáramos un premio no Miradas Doc en Tenerife. Non sei se a nivel nacional podes destacar o Miradas ou realmente a nivel nacional cojeamos nese sentido. A min non me acaban de convencer personalmente. Docs Barcelona, Medimez, estivemos nel. Non estuve en Miradas Doc. Quero decir, para nacionalmente non sei o resultado que teñen, pero internacionalmente, na nosa experiencia, eu deixei de asistir un pouco a eso, porque, bueno, tes que centrar esforzos, non podes asistir a todo. Estuvemos no Docs Barcelona, estuvemos no Medimez este ano. Bueno, non, eu penso que debería, si queremos poñer o foco no mercado internacional, habería que dar un bo empuxón a eso. Gracias. Pois, no caso do cinema de autor, un triunvirato caralo que entre o Massive Film en Cannes, o European Film Market durante a Berlinale e Cinemarte durante o Festival de Rotterdam, no? O Festival de Cinemarte dentro do Festival de Rotterdam, digamos que foi o primeiro foro de coproducción que existiu e detrás viñeron todos os demais. Posiblemente Rotterdam sexa incluso máis autor que Berlín e Cannes. En Berlín e Cannes podemos atopar outras propostas, máis aló tamén do cine autor, máis aló tamén do cine cada vez dando máis espazo a series tamén, no? O caso de Fosco, creo que era con Hierro, nos dirá despois, non? Se me equivoco, creo que estivera no European Film Market, xa fai evidentemente uns anos en desenvolvemento, non? Pero eses son os lugares máis importantes. O que temos que ter claro, como comentaba un pouco Ruth, era realmente que é o que queremos facer, é dicir, queremos promocionar o noso proxecto, queremos atoparnos con potenciais coproductores, queremos atoparnos con potenciais financiadores ou realmente queremos vendelo, non? Aí vai depender de cada un dos momentos tamén a estrategia dentro dese propio mercado. É dicir, se vamos ao Festival de Cannes con un filme baixo a nosa man, me refiro baixo a nosa man como produtores, que queiramos vender, bueno, o máis posible que non suceda pois absolutamente nada de nada. Por qué? Porque un mercado que está, sobre todo, evidentemente, os grandes actores deses mercados son os axentes de ventas, digamos que son os que ocupan
o maior espacio, os que teñen todo o coñecemento, no? E os que están pues, realmente traballando e obtendo resultados durante a semana e pico que dura o mercado, no? Entonces eu desaconsellaría completamente ir pois, cun filme de autor e intentar así de boas a primeiras moverse internacionalmente, que a idea de vendelo distribuílo, non? Se estamos nunha fase anterior, nunha fase de concepción do proxecto, creemos que pode ser unha boa idea, eu creo que falaremos tamén, non? De se boa idea ou non, dos beneficios e prexuicios que ten coproducir internacionalmente, non? Eses son indudablemente bons lugares, pero os foros de coproducción realmente deberían ser o noso objetivo, ¿no? Dentro de esos tres mercados que Cinemark es un mercado realmente de coproducción, ¿no? Pero existe a maneira tamén de participar non habendo sido seleccionado dentro do Cinemark é posible ser un festival algo máis pequeno, incluso máis familiar que tanto Berlín como Cannes é posible estar aí e ter pues, encontros interesantes que, como vos decía, tanto en Cannes como Berlín realmente polo seu tamaño, pola súa como ferve todo aquilo de actividades se non temos realmente os objetivos claros e tamén claro con quen nos queremos atopar e que é o que estamos buscando con esta xente, os resultados poden non funcionar. A nivel de foros de coproducción, pues, novamente, Cinemark foi o primeiro, copiaron moitos a continuación, eu creo que tamén estamos un pouco, hai unha certa burbulla de foros de coproducción, é dicir, case non existe festival hoxe en día que non teña este tipo de espazos, e cal é a digamos, a diferencia entre eles, o que pode facer a uns mellor que eles, non? Pues Ruth falaba un pouco dos espazos que existen en España, das súas certas reticencias. Bueno, a calidade dun foro de coproducción para min vai, evidentemente, a parte da organización, que as cousas funcionen cun certo xeito, que as presentacións funcionen, bueno, que non exista caos e que haxa unha certa seriedade. A calidade do foro de coproducción ben definida totalmente pola calidade dos seus invitados, non? É dicir, da lista de invitados de industria, de decision makers, como se di en terminoloxía americana, que van a estar presentes, non? Un exercicio que nos adoitamos a facer antes de presentarnos foros de coproducción, incluso, pues, bueno, te chegan xa non invitacións, pero invitacións a que te presentes realmente para valorar se existe, bueno, se son vos espacios, evidentemente está como sempre o boca a orella, é dicir, ver se coñeces a xente que estivo outros anos e que cho comente, se comente mal, ou se non realmente pedir esa lista pedir ao festival esa lista de decision makers que posiblemente non teñan a lista, pues, non terán a lista do que vai a pasar nos próximos meses, porque irán invitando xente, irán confirmando, pero sí que non é complicado conseguir listas de anos anteriores e ver entonces ver que invitados estiveron presentes e aí, pues, realmente, pues, identificar a estes asistentes e ver se realmente pensamos que son positivos que poden ser positivos para o noso filme, non? Tampouco é descartar, nos o temos feito e con certa sorte tamén, que participar nestes foros cunha idea de obter algúns dos premios que aí están, non? Sucede que hai algúns foros, iso, que non son tan interesantes a nivel de invitados, ben porque pues, bueno, un tema tamén, evidentemente, ter invitados interesantes, pues, é realmente moitas veces un tema de orzamento, non? Todo o mundo trata de estar nos espazos interesantes en Cannes, en Berlín, pero noutros, digamos que a xente te vai se a xente invitas, non? E, polo tanto, invitala é un tema de orzamento, non?
Pero entonces esa deficiencia, en cuanto a posibles invitados, potenciales colaboradores, está, digamos que ofrecen otra opción, otra posibilidad interesante, que es a de recibir premios que, por un lado, destaquen, pues, lle dean cierta relevancia ao proxecto, que se fale máis del. Sabemos que os premios xa non é o que supoñen moitas veces, senón que realmente un premio atrae máis a atención da prensa, atrae incluso en redes sociais, non? É algo que se difunde bastante, e o que fai é darlle unha relevancia ao noso proxecto que poderemos utilizar no futuro. E despois eso, que o premio, pois moitas veces veñen con a cantidad de cartos, con a posibilidade de ter servicios a futuro en postproducción, servicios de producción, etcétera, ¿no? Entonces, bueno, digamos que faz unha balanza cando decides participar, ¿no? Porque primeiro te teñen que seleccionar, ¿no? Pero polo menos intentar apuntar a este outro foro ou a un foro ou a outro, ¿no? De ver, pois, unha balanza entre decision makers e posibilidade de obter premios que poidan ser interesantes, ¿no? Aquí xa para rematar, polo menos eu dentro desta pregunta, tería cuidado tamén que isto pasa, ¿no? De ter unha sobreexposición dentro destes foros. A que me estou referindo? Bueno, pois diría, non podería poñer un número, ¿no? Pero sí que evitaría a situación que suceden algunhas veces, ¿no? De proxectos que están continuamente durante 2-3 anos pasando por un foro detrás de outro, ¿no? Igual cada 2 meses están presentes nun foro, e realmente o que están, eu creo, digamos que dentro da industria, o que están facendo perceber ao resto da industria é que están máis, digamos, paseando para mostrar o proxecto que realmente traballar nel, ¿no? E que están, en certo modo, digamos que cando un proxecto pasa por múltiples foros, ¿no? Parece que está máis nunha situación perenne de desenvolvemento, perenne de tratar de sacalo para adiante, non? Que de realmente estarse avanzando e executando, ¿no? Polo tanto, eu sería eso, cuidadoso de non estar en todas partes ou en moitas partes en todo momento, senón tratar de apuntar aos mercados e foros que nos interesan, ter ben definida a nosa estrategia ali, novamente con quen queremos atoparnos, con que obxectivos, e poñela en funcionamento. A estrategia máis, diríamos, facendo un símil algo feo, pero bueno, máis unha estrategia de francotirador que dunha estrategia de andar ca metralleta, pois, disparando a todo o que se move. Moi interesante. Bueno, xa comentachedes un pouco pois, o que dicías agora, Felipe, de beneficios e problemas de coproducir, non? Dá a sensación de que, bueno, cando pensamos nunha coproducción abruma, non? Convenios bilaterais, contratos de coproducción, non? Dá a sensación, polo menos a min, non? De que abruma, pero quería saber dende a vosa perspectiva, non? Que beneficios e que problemas vedes na coproducción internacional, non? Bueno, coproducir sempre é unha forma de poder realizar producións máis ambiciosas, que tamén chegan a máis xente, non viaxan máis, de acometer orzamentos máis elevados que un solo non podería. E tamén é unha oportunidade para poder hacer algunha canle de televisión que desexas chegar por algún motivo. Nos, por exemplo, agora o documental que gañou o Pitching dos ANI é un documental de seguimento a 4 persoas que están desenvolvendo unha misión da NASA, e é evidente que necesitamos un socio coproductor norteamericano, porque necesitamos esa difusión ali e necesitamos ese apoio. Neste caso, nos buscamos un canal de televisión coproductor. Podes coproducir internacionalmente cunha empresa de producción ou con canles de televisión. O que pasa que a veces para chegar a coproducir cunha canle de televisión, pois necesitas coproducir cunha empresa do país.
outras veces non, outras veces podes ir directamente. En Estados Unidos, pola nosa experiencia, non fai falta que vayas da man dunha empresa coproductora, podes ir directamente ao canal coproductor. Evidentemente moito máis complicado. Pero, bueno, tamén pode ser, coproducir tamén pode ser unha oportunidade de producir, ao mellor, temáticas que non nos que o teu coproductor ten máis experiencia, por exemplo, ou de atopar talento. Ou tamén para sumarnos a ideas que nos motiven, ¿no? Como productores. E, por suposto, tamén pode ser unha oportunidade para facer que esa produción chegue máis xente. Non necesariamente, porque a veces o recorrido dunha produción a través de ventas internacionais pode ter moito máis alcance, pero en todo caso a coproducción garantiza a difusión nos países coprodutores. Por poñer así nunha balanza pros e contras, os beneficios claros serían pois ese acceso a canales de televisión cando os necesitas e tamén acceder a fondos cinematográficos do país coproductor, o CNC en Francia ou o que sexa, que evidentemente non poderías como empresa española. Tamén acceder a outras axudas que promoven a coproducción, o sea, que son enfocadas para coproduccións internacionais, Euroimages, Media, o que seña. E tamén, pois iso, que podes facer producións máis ambiciosas. Pero tamén toda moneda ten dúas caras, entón esta tamén, podes non acertar ca empresa coproductora e iso é un problema, é un matrimonio fallido. A veces tamén non é fácil no mundo documental, no mundo da ficción, entendo que é de outra maneira, pero non sempre é fácil atopar unha historia dende aquí, con vínculo español, que viaxe ben e que poda interesar coproducir en Francia ou en Alemania ou en Xapón. Como digo, isto en ficción, supoño que é un problema que non tes, porque podes facer o guión que queiras, pero no documental non sempre é sinxelo. E outro dos problemas que penso que se atopan moitas veces é que hai máis persoas que opinan na produción, o cual pode ser moi enriquecedor, pero tamén moitas veces se pode convertir nun problema. Cando tes canles coproductores que teñen un input editorial e que queren supervisar editorialmente a produción, pois, pode haber moitas persoas opinando do mismo. E un problema clásico tamén das coproducións é o feito de que, nas coproducións documentais, é o feito de que tes que adaptar a túa produción aos países coprodutores. Tes que facerlle un guiño ao país coproductor. Un guiño que a veces é un guiñazo, dependendo do territorio ao que estés enfocando. Acabas tendo varias versións de guión, que a veces non teñen varias versións de guión e varias versións finais de producións documentais que se diferencian bastante unhas de outras. Con iso hai que lidiar porque iso sempre é así. Outro inconvinte que eu diría é que encarece a produción. O que pasa é que está contrarrestado porque aporta sempre máis financiación, pero, iso está aí. Hai uns cartos que se perden polo feito de ser unha coproducción. E un punto moi importante é que normalmente estás obligado a compartir o equipo artístico e técnico. Entón, tes que ter moi claro cal é o fundamental para ti. O sea, ter claro que partidas artísticas, que equipo artístico non podes delegar ou non queres delegar. E o último inconvinte que eu creo que pode ter unha coproducción internacional é que é un proceso moi longo, moi longo. Non é así cando simplemente fas ventas internacionais ou cando estás facendo preventas internacionais, pero cando estás facendo unha coproducción internacional con canales de televisión, ademais e a máis bandas e a varios países, pois, hai que botarlle paciencia. Sí, un pouco máis que teño que engadir, efectivamente, así, hai que botarlle paciencia e, como decía, o principio realmente é complexo. É dicir, existen unha serie de normativas a través dos tratados de coproducción, os contratos en cada país, digamos que estás obligado a case facer moitas veces un máster acelerado en dereito cinematográfico internacional, como se reparten os dereitos, cada un xoga de outro xeito. Aquí é común realmente
nos pasa a moitos dos produtores, non? Coa televisión de Galicia, que realmente pois, costoulle e síguelle costando moitas veces adaptarse ao que é realmente o mercado internacional, non? E agora, hoxe en día en Galicia, onde pois, son moitos dos produtos, tanto de series como tamén de documentais, tamén de cine de ficción, ¿no? Que se está coproducindo, pois que precisas, digamos, un encaixe, un puzzle que moitas veces ten difícil acomodo e evidentemente pois vai complicar toda a situación, ¿no? Xa non completar, pero eso, os beneficios pois son claros, atopar máis financiación, compartir isto tamén sucede, ¿no? Compartir un proceso de desenvolvemento e de creación de producción cun socio, pois é unha posibilidade de facer un camiño xuntos, ¿no? Que moitas veces se agradece tamén porque pode ser que o noso socio pois teña máis experiencia, realmente vamos a poder aproveitar esa experiencia, vamos en certa maneira a poder facela nosa, tamén os seus contactos. En canto ao filme, se cumplimos o tratado de coproducción, vamos a conseguir que o filme teña as dúas nacionalidades e que, polo tanto, pois a súa distribución no país de coproducción, evidentemente, vai a ter moitas máis perspectivas que se o filme non tivese as dúas nacionalidades, non? En canto tiña eu tamén aquí apuntado, en canto aos problemas, non? Tiña eu aquí apuntado pois, exactamente a mesma palabra que usou Ruth, que é o tema do matrimonio, non? O matrimonio fallido. É certo que unha coproducción pois, esa fortuna, non? De que é un matrimonio por definición temporal e se sale mal, pois, bueno, como quen di, ten unha data de expiración, pero que realmente, digamos que matrimonios fallidos poden tamén levar a que o proxecto pois non chegue a bo porto, incluso non chegue a realizarse, que as implicacións que pode ter incluso para nós mesmos como productores ou como, digamos, productores no sentido de sentirse a gusto co que fai, sentirse animado, bueno, pode traer uns problemas que son realmente duros de aceptar. De feito, o que se di, case a instrucción primeira que se di habitualmente pois, nos cursos de coproducción, que se non temos a necesidade real de facer unha coproducción que non a fagamos para evitar este tipo de problemas, non? Outros que decía de onde poden salir estas desavenencias, pois eso, que os nosos socios e nós teñamos obxectivos distintos, evidentemente a falta de confianza, é dicir, non nos vamos a enganar, pero no mercado audiovisual internacional pois hai bastante, pois bueno, hai bastante pirata, hai bastante aproveitado, hai xente que non é de fiar, esa xente, digamos, que ao cabo do tempo pois a vas identificando e te vas evidentemente apartándote dela, non só porque é o que identificas ti, senón polo que te van comentando pois, outros compañeiros, non? Cumplir a normativa de coproducción tampouco é nada fácil, novamente, a nivel de burocracia, a nivel das implicacións que pode ter na rodaxe. Os gastos extra poden chegar a ser moi importante, sempre hai que pensar que España realmente é un país de producción dentro europeo, pois é un país onde os custes pois, bueno, son bastante asustados en comparación co resto de Europa. Falamos da Europa onde as cousas funcionan mellor que aquí, non? Europa Francia, Europa Alemania, Europa Bélxica, Europa Holanda, non? Entonces, facer unha potencial coproducción pode implicar, posiblemente, case seguramente, non pode implicar que ter actores de outros países, técnicos, nesses países, os custos van a ser bastante máis altos, unha cousa a ter bastante en conta. Isto tamén un gasto que é completamente obvio, desde un principio se obvia,
o gasto en produción, ¿no? Desde un principio, pues vamos a ter que traducir constantemente, me refiro, pues se hai unha nova versión de guión, unha nova versión do noso dossier, pues vamos a ter que traducila, isto vai a ter, isto evidentemente son custes, ¿no? E tamén, como decía Ruth, pues vai a ser un proceso indudablemente máis longo e, polo tanto, a frustración, que é unha frustración pues, coa que os produtores batallamos continuamente, que é a de que a financiación pues, non chega, non sucede ou vai a outro ritmo do que precisamos ou do que queremos, pois a frustración se pode ver incrementada, ¿no? Polo tanto, novamente, sí que diría, perdón, me faltaba outro dos potenciais problemas, que sí podemos coproducir, por exemplo, e sucede, ¿no? Coproducimos con algúns países, podemos coproducir con Alemania, podemos, e o noso coproductor pois nos propón ir a un fondo regional onde se teñen posibilidades de coproducción, pero pero o que sucede en moitos dos fondos é un efecto de que lle chaman de lateralidade tamén, ¿no? Tanto eso por obligacións que haxa que cumplir, pero incluso por financiación a gastar, é dicir, existen certos fondos, pues imaginade que nos dan que a cantidade que nos poden dar a aportar á produción do noso filme solicitan, obrigan a que un gasto maior do recibido se faga nese propio territorio. Pasa en moitas das rexións en Alemania, por exemplo, que é un caso habitual do que se fala, de que si o tipo de recibir, pois o mellor, temos moita sorte, un bo coproductor, o proxecto gusta, pasamos e conseguimos un fondo de coproducción, non sei, conseguimos 100.000 euros, por exemplo, a regla de moitos deses fondos de coproducción é que o gasto que se teña que facer nesa propia rexión sexa dun 160%. É dicir, podemos chegar a recibir dunha rexión alemana 100.000 euros, imaginádemos, e nos vai obligar a gastar nesa rexión 160.000 euros. É dicir, xa non é simplemente que traigamos desde Alemania fondos para aquí, para realizar o noso proxecto, senón que vamos a ter que levar fondos para ali para chegar a completar esta obriga. E, novamente, no caso de que digamos que eses 160.000 euros que estamos gastando van deitar moito menos, van ser moito menos rendible ou van poder cubrir moitos menos aspectos da produción nun país como Alemania que, como sería no caso, pois desde Galicia ou desde España, ¿no? Isto é un pouco tamén, pois eso, un punto de vista compartido con Ruth, ¿no? De beneficios e problemas. Moi ben. Non sei que é iso. Eso é un don para a vosa catedral ou algo así. Monforte pasa moitas cousas raras. Nada, temos un par de minutiños para ir cerrando. Quedan moitas cousas, obviamente, pero bueno, realmente eu creo que fixemos un mapeo interesante, xa temos como bastantes tips, non, sobre como abordar a internacionalización dos proxectos. Para rematar, vos pregunto rápido, sí, un par de minutiños para cada un. Como credes que se poda atopar o socio correcto para os nosos proxectos, non? Se queredes darnos, pois eso, un par de detalles sobre isto e rematamos, moi agradecido porque creo que foi moi interesante. Vale, a ver, rapidísimamente, entón. Atopar o socio correcto, primeiro unha cuestión de feeling, de que o pouco que podes chegar a coñecer a esa persoa, porque hai que entender que estamos nun contexto de internacionalización, sobre todo que teñades un bon entendemento sobre a produción e da maneira de traballar. O máis importante, coñecer as producións anteriores da empresa que queres coproducir, porque aí podes ver os seus intereses, as calidades das producións e tamén é importante saber con que canles traballan, porque se ti queres ir a unha canle específica en un territorio, porque sabes como é as súas producións e crees que lle encaixa, pois que o teu coproductor teña traballado previamente con eles. É fácil hoxe en día topar listados de coproducións do país que che interese.
e facer unha investigación tamén é relativamente sinxelo, e a partir de aí pois empezar a falar. Un apunte tamén de que outro socio moi importante é o axente de ventas internacional ou distribuidor. Tamén hai que ter cuidado seleccionalo, porque aínda sigue habendo distribuidores que o que queren é encher catálogo, entón tes que buscalo atendendo a que as producións nas que eles traballan, esas empresas de distribución, pois o mismo que co coproductor, que encaixen co que tú estás facendo. Se tes un documental sobre historia, pois que ese distribuidor ou axente de ventas internacional teña feito historia, que teña historia no seu catálogo e que sepa a que commissioning editors ou compradores teñen que tocar. E tamén que teñan relación cos territorios que che interesan, porque normalmente están máis posicionados nuns territorios que noutros. Entón, na nosa experiencia, se o que che interesa é territorios de fala inglesa, Estados Unidos, Australia, Inglaterra, pois entón un distribuidor británico sería unha boa opción, porque teñen esa relación entre eles. En cambio, se te dirixes a Europa, pois buscar unha empresa de distribución europea. E eso, aí deixo esas pinceladas. Sí, novamente eu concordo completamente. Unha opción bastante boa que creo que funciona é o boca, non o boca a orella, senón os consellos de compañeiros, novamente. Que te poidan decir con que xente traballaron, que xente foi interesante, que xente tes que evitar. Eu creo que realmente o método máis efectivo. Os outros espazos, pois xa falábamos dos foros de coproducción, evidentemente, tamén en mercados, non? É realmente un dos últimos, ainda que moi similar ao que decía Ruth, de estar atento ás producións. Eu realmente sí que é un exercicio que fago bastante, sobre todo nas producións europeas, non? Estar atento aos créditos dos filmes que máis me interesan, non? Porque realmente os créditos finais nos poden chegar a contar moitas cousas, non? De como non está a información evidentemente detallada, pero son as primeiras pistas que nos poden dar vía para continuar investigando. Quen estivo na financiación deste filme, quen financiou este filme que a mí me pode parecer interesante, quen o fixo, con quen o coproduxo, non? E dai eso, saen pistas que me poden levar, pois mira, quen está detrás deste filme, que outras cousas fixeron, estar atento ao resto da súa cinematografía, ver se realmente o resto de proxectos de filmes tamén son interesantes. Eu sí que realmente penso que a afinidade tamén surde, digamos que cando ves xente, ou descubres xente a través do que fan, non? Chegas a coñecer, en certa maneira, tamén como traballan ou como poden chegar a traballar e se realmente poderás ter unha afinidade con eles, non? Creo que sí que a afinidade entre o que fan, polo que fan, se chega a ser compartida. Creo que tamén, sabendo tamén todas as dificultades que ten levar a cabo, financiar e levar a cabo películas de cinema de autor, ¿no? Que existan propostas similares, a mí me declara de que realmente despois vai existir tamén unha afinidade similar e, polo tanto, tamén posiblemente unha afinidade positiva a hora de traballar xuntos.